O Concello de Meis adapta ao seu Nadal ás medidas anti-Covid. A situación actual impide a celebración da cabalgata de Reis, pero como alternativa, o Concello conectará a través dunha videochamada aos Reis Magos con todos aqueles nenos e nenas que o soliciten. Para o noso concello, un concello pequeno, pois levar a cabo esta acción é unha acción importante e ademais, pois facemos un esforzo económico, pero consideramos que, que a sonrisa dun neno e dunha nena ben vale este esforzo e que queremos que todos os nenos deste concello pois non perdan a ilusión, que sabemos que non a perden, que os nenos son alleos a esta situación complicada ou deben permanecer alleos a esta situación complicada que estamos atravesando e con esta acción que estamos aportando desde o concello, pois consideramos que vamos a un pouquiño axudarlle a alegrar pois o Día de Reis a todos os nenos do noso concello. Conscientes de que moitas familias non teñen un bo acceso a internet, un paxe cunha tablet percorrerá as casas daqueles nenos e nenas que teñan problemas de conexión. Tamén pensamos nas familias que sabemos que as hai, que pois, ao mellor non teñen un teléfono móvil en condicións para recibir unha videochamada, non teñen datos, ou que sexa. Entón, a esas familias vai acudir un paxe real á porta da súa casa, con unha tablet e, ademais, tamén con todas as medidas de seguridade e de desinfección. Se lle vai a entregar aos papás e as mamás e se vai a facer a videochamada a través desa tablet e ese neno ou nena tamén vai a poder falar cos Reis Magos, non? Dende o Concello tamén son conscientes das necesidades que pasan moitas familias debido á situación actual na que nos atopamos. Por elo, para que ninguén pase un mal Nadal en Meis, o Concello pon en marcha unha nova recollida de alimentos solidaria. Todos xuntos, coordinados, facer unha recollida de alimentos que comeza dende o día de hoxe e ata o día 18 de decembro. Vai haber en todos os locales, en todos os supermercados do noso Concello, pois un carriño ou unha caixa para depositar os alimentos, tamén unha caixa para quen queira deixar a donación en efectivo ou económica para logo facer a compra. O Concello tamén mercará xoguetes novos para agasallar aos nenos e nenas daquelas familias que teñan máis dificultades. Todas aquelas familias interesadas en formar parte de calquera das iniciativas poderán inscribirse de forma online ou contactando coa Concellería de Servizos Sociais.